Ola, moi boa tarde a todos e a todas. Moitísimas grazas por vir e por ter enchido en este día tan especial o Teatro Rosalía de Castro. Dende a Corporación Municipal hoxe fíxose un grande esforzo por convocar a todo o mundo, a toda a cidade da Coruña, a todas as asociacións veciñais, a toda a Corporación Municipal. Pretendíamos que hoxe fose un acto compartido por todos e por todas, un acto que se celebra efectivamente nun teatro, un teatro para algúns sinónimo únicamente de simulación ou sinónimo de posta en escena, pero nós hoxe queremos ver neste teatro un espazo de liberdade, un espazo de encontro, pero tamén un espazo de contestación ata certo punto, un espazo de rebeldía e de desafío ao establecido, porque isto é o que comeza hoxe, un xeito de desafiar, de innovar as cousas tal como as viñamos coñecendo, no que a gobernanza se refire e no que a participación da cidadanía na toma de decisións se refire. Hoxe, polo tanto, podo afirmar, ou creo así, que hoxe é un día moi especial, un día moi especial como foi o pasado luns. O pasado luns, por primeira vez, vimos no pleno da Corporación, no pleno do Concello da Coruña, a 8 veciños e veciñas que puideron dirixirse directamente á Corporación, directamente aos concelleiros e concelleiras do Concello da Coruña. Persoas que, cada unha dixo que levaba dentro, algúns felicitaron a iniciativa, outros criticaron o goberno municipal, como é evidente e esperable en un acto desas características, outras persoas simplemente deixaron sair o que levaban dentro moito tempo e outras deixaron ali impronta das necesidades que vían para a cidade e a verdade é que todos e todas eles con un gran sentido do ben común. Curiosamente, ali ninguén foi a falar exactamente do seu caso, sino que os casos particulares serviron para poñer en contexto situacións que nos afectan a todos e a todas. Por tanto, estamos vivindo unha sucesión de momentos históricos en canto a participación e en canto a entendimento da democracia. Momentos que xa non van a ter volta atrás. Unha vez que abrimos un camiño que a xente utilice, polo que a xente pase, unha vez que vamos abrindo ese camiño queda aí para sempre. E veña quen veña detrás, goberne quen goberne, este quen este na Corporación Municipal, si deixamos ese camiño feito, si transitamos por ese camiño e se seguimos utilizando ese camiño, xa non va a poder ser borrado, nin va a poder ser eliminado dos mapas da democracia. O luns, a xente común tomou por primeira vez a palabra en María Pita. E hoxe, aquí no Teatro Rosalía de Castro, comezamos unha aventura. Comezamos xuntos e xuntas unha aventura. A aventura de escribir man a man un novo manual de instruccións para esta cidade. Un xeito novo, polo tanto, de gobernar. O vello manual de instruccións xa non serve. Non queremos máis, eu creo que ninguén quere máis que as grandes decisións desta cidade sexan tomadas por uns poucos. Sexan bons, sexan malos, sexan máis listos, sexan mezquinos ou sexan xenerosos. As decisións importantes desta cidade temos que tomalas entre todos e entre todas. Cumprimos, pois, hoxe, ou damos inicio ao cumprimento dun compromiso. Un compromiso que foi deste goberno municipal, que era abrir a porta e poñer o bastón de mando en mans da xente. Como fixemos o pasado día 13 de xuño, pero como fixemos non só este goberno municipal, sino en toda a corporación. Si en algo estamos de acordo, todos os grupos políticos que os están na corporación, é que dende o día de 13 de xuño abriuse un tempo novo. Un tempo onde as cousas xa non son iguais, onde xa ninguén pode decidir por si só e todos e todas temos que influir nesas decisións. Todos nos abrazamos a ese tempo novo, todos reclamamos ese tempo novo. Por tanto, é hora de que todos e todas participemos nese tempo novo. A porta aberta, unha cidade, todas as mans. Que quere dicir isto?
Isto quere dicir que hoxe presentamos, en primeiro lugar, a área de participación e innovación democrática. Unha área transversal e prioritaria para este goberno municipal que está en mans de Claudia Delso e do seu equipo. O seu equipo e todos e todas as traballadoras municipais que estiveron estas últimas semanas colaborando, traballando arduamente e con grande compromiso en que este proxecto que hoxe comeza aquí a andar o fixese da mellor das formas. Para todos eles e para todas elas, o noso agradecemento hoxe aquí. Esta área de participación e innovación democrática non pretende ser só unha concellaría máis, non pretende ser só unha área que se encargue de determinados asuntos, pretende ser unha área que irradie toda a acción de goberno, dende cando decidamos, pois non sei, como se poñen as paradas dos buses, cales poden ser as novas rutas de transporte público, como queremos que sexan as nosas rúas e as nosas avenidas, como queremos que sexan os nosos orzamentos ou como vamos a falar hoxe, principalmente, como queremos que sexan os nosos barrios ou como queremos organizar a gobernanza da nosa cidade. Significa tamén que abrimos unha porta para que quede aberta. Aberta a participación de todos e de todas. Aberta a cooperación e a aprendizaxe. Porque isto que comezamos hoxe, ou isto que presentamos hoxe, non é un traballo pechado. Hoxe non vimos a darvos unha solución. Hoxe vimos a formular preguntas. Aprendizaxe, porque todos e todas vamos a aprender deste camiño. Ese novo manual de instruccións do que falábamos non se escribe nun día. Nos, a Corporación Municipal, non vamos a dar ese manual construído. Vamos a poñer o libro, vamos a poñer as follas para que escribamos ese manual todos e todas xuntos. Nese camiño, evidentemente, cometeremos erros e cometeremos acertos, pero, sobre todo, aprenderemos. Non se trata, polo tanto, de un camiño predeterminado. Vamos a ir facendo camiño ao andar, como dicía a canción. Por lo tanto, vamos a construirlo xuntos e vamos a definir xuntos e xuntas a onde chegamos con este camiño. A porta aberta, unha cidade de todas as mans, significa que imos facer todo o posible para activar todas as intelixencias desta cidade. Somos moitos e moitas veciñas os que temos cousas que aportar, os que temos ideas sobre como queremos que sexa a nosa cidade. Se activamos todas esas ideas, se permitimos canles de participación e canles de utilidade para esas ideas, está claro que as decisións que tomemos van a ser mellores, van a ser máis xustas e van a ser máis inclusivas. Nos, os servidores públicos, os concelleiros e concelleiras do Concello da Coruña, seremos, neste camiño, meras ferramentas nas mans da cidadanía. A porta aberta significa tamén que abrimos a primeira de moitas canles para escoitar. Non é, polo tanto, a única ferramenta de participación que va a haber neste Concello. Haberá moitas máis, cada unha enfocada a un obxectivo concreto. Pero todas as canles terán un común denominador, que é escoitar, porque o noso deber como responsáveis públicos é escoitar e dar traslado e dar e confeccionar as políticas públicas con eso que escoitemos. A xente, e remato xa, quere máis e mellor democracia. Non hai tantos anos, as prazas enchíanse de xente pedindo máis democracia, pedindo aprofundar na democracia. Principalmente, xente nova, rapaces e rapazas que se sentían excluídas da forma na que se tomaban decisións, pero xente nova que acadou unha ampla simpatía en toda a sociedade, dende os seus pais ata os seus avós. Ese momento irradiounos a todos, aos que xa estaban na política porque viron con claridade que nunca máis se iba a poder seguir facendo política dese xeito. E antes ou despois foron incluindo novas formas de actuar no seu desenvolvemento cotián, na súa forma de facer política e na súa forma de autoorganizarse. E tamén para os que chegamos despois, que vimos nesas prazas abarrotadas de xente unha demanda de democracia. Por lo tanto, democracia que temos que construir
entre todos. Máis e mellor democracia, por lo tanto, é a tarefa que se nos encomendou ás institucións públicas. Crear as condicións para que entre todos e entre todas construamos máis e mellor democracia. Unha democracia á altura do tempo que vivimos é unha democracia acolledora e complexa, que respete a diversidade, que permita que a diversidade que hai na sociedade poda irradiar as políticas públicas. Unha democracia capaz de poñer a disposición da xente mecanismos axeitados a cada necesidade. Non vale xa dar unha resposta única para todas as arelas de democracia, de participación e para todas as necesidades. Cada necesidade, cada proceso, cada política necesitará o seu propio camiño, o seu propio proceso de participación. Democracia, polo tanto, e esta xa é unha conclusión compartida, non é soamente votar, non é soamente consultar, non é soamente intervir nos plenos. É todo iso e moito máis. Moitas grazas a todos e a todas por vir e a continuación vos deixo con Claudia Delso, a Concelleira de Participación Cidadá. Moitas grazas. Boa noite. Se escoita? Sí? Pouquiño, agora? Bueno, decía que boa tarde, boa noite, e moitísimas grazas por estar aquí. A verdade é que dá moitísimo gusto ver un teatro tan cheo. Hoxe queremos compartir con vos as liñas estratégicas e algúns dos proxectos que poremos en marcha dende a Concellería de Participación e Innovación Democrática. Comezamos, como decía Xulio, facéndonos preguntas. Por que a participación? A participación, eu diría, sí, pero de calidade. Por que a participación? Pois para tomar as mellores decisións, para tomar mellor as decisións que afectan á cidade, é dicir, o que nos afecta a todos e a todas. E por que entón unha concellería de participación? E por que unha concellería transversal? Explicou un poquinho Xulio, non? O que significa eso da transversalidade. O explicaremos un poquinho máis ao longo desta tarde. E iso da innovación democrática, que significa? Pois imos a falar diso. Nos estivemos estes meses traballando na definición e no deseño da concellería. A verdade é que somos un equipo pequeno, pero ben traballador. De feito, moitísimas grazas, unha vez máis. Nese proceso de definición nos definimos como a concellería canal, onde as distintas áreas do Concello, os distintos concelleiros e concelleiras, compañeiros e compañeiras, os distintos traballadores e traballadoras do Concello e a propia cidadanía, é dicir, todas e todos vós, podades propoñer retos para a propia cidade. Porque unha cidade pensada e construída por todas as persoas, pois como decíamos antes, será unha cidade máis xusta, é unha cidade máis inclusiva. E porque creemos que unha boa democracia é unha democracia complexa, capaz de dar resposta aos retos que podamos plantexar nunha cidade como esta e nun concello como este. Sabemos que o que estamos plantexando non é doado, o sabemos que temos un enorme reto por diante. O reto de activar mecanismos de participación estables e efectivos para toda a cidadanía. Por iso decía antes, participación sí, pero participación de calidade. E sabemos que o que comezamos hoxe é un camiño longo, non é un camiño dun día para outro. Non temos tampouco o segredo de como facer isto. O imos a ir facendo xuntas e xuntos. E imos polo tanto, o que vos vou ir explicando agora e o que vos vou ir compartindo son distintas ideas de longo termo, distintas ideas de legislatura. Nas que, por un lado, vamos a activar moitísimas cousas que non existían, pois non existía unha Concellería de Participación, pero tamén vamos a continuar con algunhas cousas que sí que existían, porque, como sabedes, na Concellería de Participación tamén temos a competencia de mocidade, de xuventude. Entón, unha das cousas que vamos a facer e nas que xa estamos traballando é a atención á cidadanía.
tentando camiñar cara a un modelo que é o modelo de atención integral á cidadanía. E isto que significa? Pois significa poder integrar os distintos canais que existen, que ten o Concello para relacionarse con vos. Todos eses canais de información, todos eses canais de demandas, todos eses canais, o 010, que ben o coñecedes, non? O canal telefónico, o canal telemático e ese hipotético canal físico, non presencial, ou seja, unhas hipotéticas oficinas de información á cidadanía. Non? A día de hoxe, pois, que temos? Un registros, non? Ese lugar presencial ao que vamos a meter pois, as peticións que nos chegan, non? As concellerías por registro. A nosa idea é integralos e abrir novas vías de relación a través das redes sociais, a través de distintas aplicacións móviles. O importante é que cada canal teña que ter o seu sentido, é dicir, o seu para qué. Porque non vamos a abrir cousas que non sirvan para nada. Temos que explicar para que sirven e explicar por que vamos abrindo as cousas, non? Entón, temos algúns canais, pero podemos ter moitos máis. Como vos decía antes, imos a continuar con algunhas cousiñas que xa existían, sobre todo no relativo á mocidade, á xuventude. Imos a continuar co programa Nocturnia, que ben coñecido por todas e todos vos. Imos a tratar de recuperar ese programa de antenas de información xuvenil nos colexios, nos centros escolares, pero creemos que a xuventude ten que ser algo transversal, igual que a participación, algo que ten que atravesar a política municipal. E por iso estamos facendo un análise dos programas que se fan nas diferentes concellerías en relación á xuventude, para poñelas en común coa xente nova, que ao fin e ao cabo é a que ten que definir, non? Como quere que sexan as políticas que lles afectan, para deseñar un proxecto estratégico de mocidade na cidade da Coruña. Tamén queremos activar un programa de voluntariado, un programa no que as persoas que así o decidan, pois é unha decisión persoal, queran adicar parte do seu tempo voluntariamente, a facer unha acción colaborativa e altruísta por decisión propia e por interés persoal. Trátase dunha acción que repercuta no ben común nas outras persoas e no interese colectivo. Como falaba antes Xulio, o luns pasado activamos un dos programas relevantes da Concellería, o Escano Cidadán. Abrimos o pleno á cidadanía. Abrimos un espazo de participación permanente no que a cidadanía podamos formular rogos e preguntas no pleno municipal. Como fixemos? O que fixemos foi desenvolver un dos puntos que había no regulamento de participación que xa existía nesta cidade dende fai case 10 anos. Era simplemente cuestión de ter vontade de facelo, e así o fixemos. E como sabedes, o puxemos en marcha o pasado luns, e 8 veciños e 8 veciñas desta cidade fixeron uso da palabra en igualdade de condicións que o resto dos representantes políticos. E deste xeito, o pleno enriqueceu a súa pluralidade. Como vos decía antes, hoxe iniciamos un camiño de aprendizaxe común e un camiño de longo percorrido. Neste camiño atoparemos varios proxectos relevantes, e por que non recoñecelo? Ambiciosos tamén. De aí o subtítulo de Innovación Democrática da Concellería. Entón, dentro deses proxectos relevantes, hai un proxecto que a verdade nos entusiasma especialmente, e tamén queremos decilo, que é o Laboratorio de Innovación Cidadá. É un programa, un proxecto, no que persoas con distintos coñecementos e distintas experiencias profesionais e persoais podan reunirse para desenvolver proxectos conxuntos, tentando despregar a súa capacidade innovadora. Un programa que vai a xerar contextos de produción abertos e colaborativos, que teñen a característica de ser accesibles e inclusivos, ampliando a cantidade de persoas que ides a poder formar parte destes contextos de creación, de pensamento, de investigación. Tentaremos poñer en marcha este laboratorio, esta idea, en pequenas fases, non por fases, ao longo destes 4 anos. E o gallá, nuns pouquiños meses, podamos informarvos do contido específico que nos gustaría poñer en marcha no 2016. Outra das grandes apostas desta concellería é esta porta
e a porta aberta, ou o que é o mesmo, os procesos participativos. É unha das raíces da nosa concellería, os procesos participativos, que son mecanismos para que a cidadanía participe de un xeito normalizado na xestión da cidade sobre asuntos de especial relevancia. Que son os procesos participativos? Pois cada proceso participativo vai a ser diferente e específico, pero basicamente son espazos e tempos nos que a veciñanza organizada e non organizada poda participar en procesos de análise, de pensamento, de investigación, de deseño, en definitiva, das políticas públicas de cara a abordar os retos da cidade. Os procesos participativos, como vos decía, teñen obxectivos diferentes, dependendo da realidade a que afecten e dependendo dos colectivos aos que impliquen, dependendo do territorio no que se poñan en marcha e tamén nos sectores nos que se poñan en marcha. Neste caso, o que vos vamos a ir explicando agora, xunto con Xiao Varela, xunto co Concelleiro de Rexeneración Urbana e Dereito á Vivenda, é o primeiro proceso participativo, que é a organización da cidade en distritos. Entón, neste caso concreto, é un tema que ten que ver co territorio, é un tema técnico que queremos facer accesible, que queremos facer simple e que queremos facer, sobre todo, participado. Como vos decía, cada proceso participativo será diferente porque estará adaptado a estas realidades ás que afecte. Todos os procesos participativos, obviamente, están orientados a todos e todas vós, a toda a cidadanía. E poremos especial énfase, e así estamos poñendo tamén neste primeiro proceso participativo que activaremos a semana que ven, en que todo aquel que queira participar poida facelo. E cando falamos disto, falamos de toda esa parte da sociedade que vive nunha situación de brecha social, de brecha económica, de brecha digital. E a toda esa xente, a toda esa parte da cidade, tamén queremos e debemos chegar, porque tamén teñen dereito e temos dereito a participar, non? E a tomar parte e a formar parte das decisións da cidade. Dentro desa preocupación por que todo o mundo que poida participar poda facelo, a conciliación é outro aspecto fundamental a hora de deseñar estes procesos participativos, pois non queremos que ninguén se quede atrás. Para iso, poremos todos os medios para que, ademais da participación presencial, aquelas persoas que non se podan desplazar aos lugares onde se leven a cabo os procesos participativos presenciais podan facelo a través de internet. Non para iso serve a tecnoloxía tamén. Para iso temos traballado moitísimo e para poder presentarvos hoxe un espacio web que vimos de abrir dentro da web do Concello. Logo vos ensinaremos un pouquiño. Entón, calquer persoa, ademais de participar presencialmente, vai a poder facelo dentro da web. E os procesos van a ser prácticamente o mesmo que ocurra presencialmente, vamos a tratar de que ocurra tamén na página web, dentro do que vamos a intentalo sempre. E esa conciliación tamén familiar, é dicir, que cando pagamos os encontros presenciais en horario de tarde, vamos a intentar, sempre que non sea posible, habilitar e facilitar que haxa conciliación familiar, é dicir, que haxa un espazo para crianzas e para que esas persoas que teñen nenos e nenas podan tamén vir presencialmente a participar. Eso logo vos lo diremos tamén, pero no proceso dos distritos é así. É dicir, nais, pais, aboas, avós, podedes participar e vir cos pequenos e cas pequenas. Ben, primeiro proceso participativo, organización da cidade en distritos. Vos decía antes, é un proceso que parte dunha... É un proceso que nos vai a facer tomar unha decisión moi relevante para a cidade. É un proceso cun contido técnico, hai que decilo, pero a través dunha metodoloxía que estivemos deseñando conxuntamente coa Concellería de Rexeneración Urbana, tratamos de facelo o máis accesible posible. O primeiro proceso participativo comezará a semana que ven, o día 22, o martes, día 22 de setembro.
A organización da cidade en distritos significa organizar a organización do territorio para a organización da vida democrática, para facilitar e posibilitar unha participación cidadá estable e efectiva para toda a cidade. Que vai ocorrer a partir do día 22? Van a ocorrer 27 encontros presenciais distribuídos por toda a cidade, por distintos barrios da cidade, tentando adaptar os horarios aos horarios de participación habituais de cada contexto, de cada barrio. Para iso, contamos coa colaboración de todas as directoras de todos os centros cívicos desta cidade. Gran parte destes encontros presenciais terán lugar nun centro cívico, pero tamén sabemos que hai barrios que non teñen centro cívico, co cal, neses lugares, buscamos outros espacios onde poder facer o encontro presencial. Universidade, Oficina do Consumidor. Para todas esas entidades, para todas esas institucións da cidade que facilitaron os seus espazos para poder realizar estes encontros, a todas elas, a todos e a todas elas, queremos agradecervos a vosa colaboración. Moitísimas grazas. Como vos decía antes, cada un dos procesos participativos vai a ter específico. Neste caso concreto, deseñamos unha metodoloxía específica, única, irrepetible, seguramente, que implican que, por un lado, vai haber un traballo individual e un traballo colectivo. Logo volvemos a explicar con imaxes, pero para ir dándovos a idea. Vai haber un traballo individual no que vamos a partir cada quen da súa propia experiencia persoal e particular en relación ao barrio, e esa experiencia persoal e particular vaise contrastar coas experiencias persoais e particulares de todo o resto das persoas e se vai a construir, digamos, ese debate colectivo sobre o distrito. Nese traballo colectivo, as persoas que habitan nun mesmo territorio ou en territorios próximos poderedes debatir sobre os criterios e as competencias que pensamos que debe ter un distrito. Esa decisión tamén a vamos a someter a debate dentro do proceso participativo. Cal é o sentido dos distritos? Que deben ser? De novo, o para qué? Para iso, vamos a traballar cun mapa, con distintos dispositivos. Un deles é un mapa onde debuxar, por un lado, os límites do barrio e, a continuación e colectivamente, debuxar o que sería ese hipotético distrito. Unha vez realizado este proceso participativo, organizaremos un foro cidadá, faremos unha posta en común, onde compartir con todas e todos vós os resultados deste proceso. Isto agardamos que poda ocurrir antes de final de ano. A seguinte fase deste proceso participativo da organización da cidade en distritos consistirá nunha análise técnica dos datos recollidos e agardamos que nun prazo menor a 4 meses podamos devolvervos, digamos, todo iso que ocurriu, pero feita esa análise técnica, non? É dicir, que esa análise técnica, ao fin e ao cabo, é recoller todo o ocorrido e mostrárvolo con rigor e responsabilidade. Ese é o noso compromiso. E tamén nos comprometemos dende o Concello e dende a Concellería de Participación a ter en conta eses resultados á hora de tomar as decisións estratégicas, non? Ahora vamos. Neste caso, a decisión de como vamos a organizar a cidade en distritos e como van a ser eses distritos. Ben, este é o primeiro, e xa remato, e vamos a explicárvolo máis no concreto para que o vexades. Este é o primeiro paso para establecer entre todas e todos cales serán os lugares de referencia en toda a cidade, nos que a cidadanía vai a poder participar de un xeito permanente nas decisións da cidade. E, nomeadamente, o feito de ter a cidade organizada en distritos nos vai a permitir desenvolver dun xeito de novo estable e regulado e normalizado
os orzamentos participativos, outro dos proxectos relevantes que levaremos a cabo dentro da Concellería de Participación. E agora, si vos parece, imos a explicarvos. Bueno, este é o espazo web que vimos de abrir dentro da página web do Concello. Nos encantaría poder estar nos 27 encontros físicos e presenciais, tanto a Xiao, a Xulio como a min, pero eso non vai a ser posible. Entón, para iso, fixemos un vídeo, digamos, explicativo, moi breve, no que se poderá ver en todos eses encontros, non? Como benvida, tamén explicando, non? O por que estamos facendo todo isto. Podedes directamente inscribirvos, facer a participación online. Abaixo hai está desglosado, non? A explicación, o que é tamén unha información similar a que tedes nos folletos. Hai tamén un mapa no que podedes ver exactamente onde se van a desenvolver estes encontros. Como vos dixen, basicamente en centros cívicos da cidade, pero tamén noutros lugares, como a aula magna da Facultade de Dereito, a Oficina de Información ao Consumidor. Esta é a parte da participación online. Isto é o que veredes, as persoas que non podades vir e querades participar dende a casa, onde queirades. Esta, digamos, é a primeira fase e é esa fase máis individual de cal é o barrio e vamos a situar o meu barrio, o que eu creo que é o meu barrio, cales son eses límites do barrio, non? Eso non é unha decisión fácil e somos conscientes de que posiblemente tamén é unha decisión conflictiva, non? De establecer cal é o límite do barrio. Pero iso é tremendamente interesante e tremendamente rico, non? A hora de que participemos colectivamente neste proceso e neste deseño. Logo, hai outra pregunta que é que se sinale, digamos, o centro ou o espacio de referencia do barrio. Cal sería ese espacio? Seguimos no barrio. E tamén que se sinalen cales serían os barrios limítrofes cos que máis te relacionas, non? Porque ás veces vivimos nun lugar, pero traballamos noutro, ou compramos noutro lugar, ou pasamos máis tempo noutro barrio, non? Diferente do que dormimos, por exemplo. Tamén nomear e delimitar cales serían os espacios de unión que relacionarían o que consideras o teu barrio cos barrios limítrofes. É dicir, de novo, eses lugares, non? Esas interseccións. Vos lo decía antes, non? Vale, nos saltamos unha. Sí. Antes vos decíamos que dentro deste proceso participativo tamén decidiremos cales deben ser as competencias que ten que ser un distrito. O para qué, non? Entón, para que pensamos que son útiles os distritos? E aquí vería a parte colectiva que se fará en grupos de ter un debate, non? E debuxar o que serían ese hipotético distrito, non? E aquí ven unha parte bastante interesante, diría, que é escribir como un relato os desacordos dentro do debate, non? Onde estiveron eses momentos, digamos, de máis dúbida, non? De máis crise, de máis disenso. Porque ese é unha información tremendamente interesante, non? E tremendamente relevante. Entón, digamos, trasladar todo ese debate a un relato escrito. E isto é o resumo. Para dar paso a Xiao, decirvos que a transversalidade é isto que fixemos con este proceso, co deseño deste proceso. É dicir, que a Concellería de Rexeneración Urbana nos diga o que necesita, que é que vos compartades a vosa experiencia
persoal sobre o barrio e a contrastedes e a poñades en común e se escoite a vosa voz e podades contribuir á construcción colectiva da cidade e nós, na Concellería de Participación, deseñar como podemos facer isto posible, que metodoloxía pode funcionar e pode servir para levar isto a cabo. E así o fixemos. Concellería de Rexeneración Urbana, Concellería de Participación, Departamento, Servicio de Innovación Tecnolóxica, que tamén son os que nos están axudando a facer todo isto hoxe posible, e o streaming, moitas gracias, e o Observatorio Urbano do Concello. Iso é a transversalidade era iso. Xao Varela. Bueno, eu teño unha intervención moi cortiña, me trouxeron para dar a pincelada técnica. A verdade é que é un momento moi emocionante bueno, para min, creo que para todos, para toda a xente que chegamos de novo a este concello. Bueno, darvos as gracias a todas por vir, por encher o teatro. E digo que é emocionante porque a verdade é que eu creo que isto é unha das patas principais ou unha das xustificacións que lle dan sentido a todos os meses que levamos de traballo ás costas, non? Porque, quizáis, este ámbito que se abre de novo nesta cidade, que tiña, eu creo, estes deberes en facer, non? A nivel de participación cidadá e democracia, pois, bueno, era un dos nosos obxectivos, non? Cando nos metimos nesta aventura. E digo que tiña os deberes en facer porque, bueno, non por unha impresión, sino por cuestións legales. Quero dicir que a Lei de Grandes Cidades, do 2003, que entrou en vigor no 2004, pois marcaba como obligatoriedade que a cidade se dividira en distritos, non? Esta a ninguén se lle escapa, esta é unha cidade de barrios, onde conviven moitísimas realidades. Ese é o noso proxecto de cidade, darlle voz a todas esas realidades. Unha cidade moi diversa, pois que ten que responder de maneira diversa e particular a cada unha das identidades e das necesidades desos barrios. Pero o barrio, e falo do barrio porque non é o mesmo que o distrito, non? O barrio é a unidade mínima de convivencia, o barrio é o que aparece cando saímos da porta de casa, non? O barrio da festa, o barrio das relacións, non? E o distrito é outra cousa. O distrito é unha unidade mínima de relación entre o concello e a cidade e a cidadanía. Os distritos, por simplificalo, e non me vou a meter en berenjenales técnicos, pero é o escenario, non? E realmente nós non sabemos aínda o que a cidade quere que sexan os distritos, e por eso se abre este proceso, porque entre todas nos gustaría que decidíramos de que maneira queremos relacionarnos co concello, non coa administración. O distrito pode ser un espazo de encontro, de debate, pode ser un espazo administrativo, pois para facer xestións, pode ser un espacio representativo, non? De xestión de recursos, pode ser cada unha desas cousas ou todas ao mesmo tempo, non? Pero eu creo que eso compre que o decidamos entre todas e entre todos. O que sí que é moi importante é comunicarvos que queremos que os distritos teñan unha repercusión real, que non se queden en algo meramente consultivo, sino que sirvan para que os recursos que a administración ten pois se traduzan de maneira real nas necesidades que a cidadanía expón, non? Ou que a cidadanía ten. E iso que vamos a intentar. Ao final, é unha cuestión non só de distribuir os recursos públicos, pero tamén, bueno, abriremos proceso, non será fácil, pero se abrirá o proceso dos orzamentos participativos. Bueno, pois imaginamos que os distritos serán a canle vehicular, non, de ese tipo de procesos. E para acabar, non, o sea, ao final, e dende a postura ou dende a concellería que me toca,
ao final, para o que nos vale os distritos é para a construción colectiva da cidade, non? Para que realmente a cidade, independentemente de que haxa unha parte administradora ou técnica, non? Que convirta as necesidades e os desexos en realidade, bueno, pois nós o que necesitamos é ter as canles para escoitar cales son as necesidades dos barrios e darlles forma a esas necesidades. E para eso confiamos nos distritos, non? O sea, ao final é intentar convertir a cada unha de vós, a cada unha de nós, en planeadores da cidade, non? En urbanistas, a través desos mecanismos. E que finalmente sexamos capaces de saber e non de decidir dende o goberno cal é a alma, non? Que queremos, que entre todas queremos que teña a cidade. E nada máis, vos deixo de novo con Xulio. Ides a participar? Bueno, solo por facer así un balance, antes de abrir palabra, e que tamén nos trasladedes todas as dúbidas, todas as preguntas que queirades, decirvos que, ao fin e ao cabo, isto que se abre hoxe non deixa de ser un proceso de aprendizaxe común, de aprendizaxe compartido, no que todas as partes vamos a aprender as unhas das outras. Se trata diso. Entón, bueno, nos vemos neses canais de información, de atención, de telemáticos, telefónicos, nos vemos neses programas de xuventude, nos vemos neses procesos participativos, nos vemos nese proxecto de voluntariado, nese escano cidadá, nos vemos nese laboratorio de innovación cidadá e nos vemos nesta porta aberta e nos vemos, agardamos vervos no proceso de organización da cidade en distritos. En todas as cadeiras tedes a información e tedes tamén, digamos, o folleto para inscribirvos. Necesitamos saber máis ou menos cantas persoas ides a vir para preparar os materiais, é por iso que pedimos a inscripción. Hai unhas furnas na entrada do teatro e tamén podedes darllas a alguén da organización por si queredes xa inscribirvos. E o dito, moitas grazas por querer participar e, sobre todo, por estar aquí. Moi ben. Eu creo, efectivamente, que hoxe aquí temos un exemplo, non? Desto que falaba ao principio sobre a participación e sobre a toma de decisións. máis alá de presentar a toda a Concellaría e os proxectos da Concellaría, hoxe é a punto de partida, non? Para o tema do proceso de participación sobre os distritos. Aquí, a hora de deseñar os distritos da cidade, había varias opcións, evidentemente, non? Había unha opción que era coller o mapa da Coruña, sentarse 3 técnicos ao redor dunha mesa e trazar liñas. E dicir, estes son os distritos. Levar isto aos grupos municipais, discutilos, que os grupos municipais fósemos os que decidísemos se a cidade quería eses distritos ou outros, e pechalo. Ou hai outra forma de facelo. E esa é a forma de facelo que queremos que comece hoxe. Unha forma en que cada un ou cada unha de nós decida unha serie de cousas. A primeira, dicir, cal é o meu distrito? Ata onde chega o meu distrito? Vale, eu son da Gaiteira. Donde comeza a Gaiteira e donde remata? Donde empeza o Castrillón e remata a Gaiteira? As onde chegan os castros? Deben ser os castros o Castrillón e a Gaiteira un só distrito, ou debemos incluir 4 camiños tamén, ou 4 camiños debería ir coa zona do ensanche. Son decisións que hai que tomar. E estas decisións, repito, hai 2 formas de tomala. Hai a forma clásica, digamos, é dicir, onde os listos, os que saben, o digan e decidan, ou hai a forma de que os listos, os que saben e os que somos todos, o decidamos. Pois isto é o que pretendemos facer, non é outra cousa. Eu creo que, a lo mellor, agora é o momento para que empecemos a reflexionar sobre isto ou sobre calquera outra cousa que vos apeteza. Creo que por aí hai uns micros repartidos e, por lo tanto, é o momento de quen o quera utilizar, que utilice e que nos traslade as dúbidas, as suxestións ou as ideas que isto vos dá. Moitas grazas. Así que agora é o vosso turno, levantade a man e
y aparecerá un micrófono. Hola, buenas tardes. En primer lugar, gracias por la invitación y no quería irme con una duda que tengo. Habláis de que los distritos evidentemente tienen una parte de organización territorial, de lo que es el territorio, pero tienen otra parte de lo que es colectivo de gente que se va a plantear, decidir cosas para su distrito y para su ciudad, ¿no? Entonces, la duda que tengo es si en esos dos parámetros, evidentemente, un colectivo para que realmente pueda debatir en buenas condiciones y con eficacia no puede ser ni demasiado pequeño ni demasiado grande. Es decir, la población de los distritos es un parámetro a tener en cuenta para su efectividad y la extensión territorial también, ¿no? Y teniendo en cuenta esos dos parámetros, me gustaría saber qué cantidad de distritos tenéis en la cabeza, que puede ser el correcto. Non eres o primeiro que fai esa pregunta. A verdade é que valoramos neste proceso de deseño da metodoloxía dar esa información, non? Dar esa información que existe, non? Quero dicir, os técnicos non fixeron tamén esa hipótese, pero de algún xeito tamén chegamos á conclusión de que así tamén estábamos condicionando o propio proceso. Entón, temos referencias de outras cidades que teñen distritos. Compre decir que Coruña é unha desas raras cidades que por lei debería estar organizada en distritos e non o está. Pola dimensión que temos, pois bueno, a día de hoxe temos 2 distritos que son Oza e Pescadería, pero que non exercen como tal. Entón, cidades como Zaragoza, que teñen 14 distritos urbanos e 14 distritos rurais, é unha referencia que existe. El din que é excesiva, pero ese mesmo criterio que ti decías da demografía non dos barrios é algo que tamén se vai a debatir. Porque que pasa con todos eses entornos rurais que existen nesta cidade e que teñen esa identidade e que teñen ese dereito tamén a decidir, non? E que quizáis hai menos cantidade de poboación, pero quizáis pola súa idiosincrasia pois tamén teñen. Entón, bueno, é un tema. Igual que decidimos non dar ese dato non a hora de facer o proceso, pois eu creo que temos moitísimas referencias de cidades similares nas que pois eso se manexan entre 12, 10, 8, 6 e nos decidiremos o que queramos, non? Que sexa e o que atopemos que teña sentido. Compre decir tamén que esta decisión é unha decisión moi relevante e que ten que tamén facernos de algún xeito corresponsables, non? O feito de que o distrito se convirta nun organismo, nunha descentralización administrativa do Concello, ten un componente, unha reacción, unha consecuencia de recurso económico, de recurso de persoal, que deberían traballar aí tamén. Entón, eso tamén temos que telo en conta a hora de tomar esta decisión. Hai moitísimas cousas que ter en conta. Non sei se respostei exactamente, pero... Veña, máis. A ver, eu, despois de felicitarvos por poñer en marcha todo isto, quería comentar que me asaltan bastantes dúbidas, porque, a ver, polo que estades a dicir, parece que isto é máis ou menos a posta en marcha do regulamento famoso de participación cidadá, que se foi aprobado no seu día. Hai un momento comentastes que outro día no pleno xa participaron determinadas persoas en función precisamente de que xa estaba previsto no regulamento e agora parece que o tema vai polo mesmo camiño. E eu lamentaría que unha vez máis, porque aquí fixos un proceso parecido a este, no ano 2003, que foi 2004, non recordo agora con exactitude, que se convocou todos os colectivos da cidade e participamos todos nun debate sobre o tema de participación. E daí elaborouse un regulamento
non se chegou a consenso, foi un regulamento moi controvertido. Entón, porque o regulamento e a participación non é só os distritos, hai moito máis que iso, non? Entón, me dá a impresión de que, lamento que teño dúbidas, porque teño medo de que se frustre unha vez máis un proceso que me parece absolutamente fundamental e necesario. Teño medo que se frustre. Porque chegades xa cunha idea ou cunha estrutura, é dicir, estades chamando a participación, estades nos dicindo todo abaixo arriba, pero de arriba xa ven unha mínima estrutura montada. Dicide, participade por aquí. Eu voto menos de facer un debate previo entre todos os colectivos para que nós tamén poidamos discutir que tipo de participación queremos, por que distritos, por que non distritos, que funcións van ter, como se articula todo o que existe neste momento na cidade organizado, que está, que existe, e que ten a súa vida de moitos anos, histórica, como se articula aí na participación no Concello, asociacións de veciños, organizacións de todo tipo, e como se articula tamén a participación de todo o resto da xente que non está organizada. E ese debate creo que tamén o deberíamos poder facer os cidadáns, non só desde a Concellalía, que me parece magnífico o traballo que fixestes, pero que entonces eu creo que se poñen un poquinho o carro antes dos bois. É dicir, que hai un discurso moi de participación, pero de alguna maneira estáse nos furtando, é dicir, existe unha pequena trampa aí. E entón eu lamento dicir isto, pero que de verdad que teño medo que debido a isto se frustre este proceso. Sería bastante lamentable, verdad? Porque eu concluo, é dicir, coincido totalmente co que dixo xo hai un momento. Todos os pasos que se dan neste camiño é extraordinario, porque con posterioridade vai ser difícil botalos atrás. É dicir, todo o que sea avanzar na democracia e na participación é extraordinario, pero claro, o problema é que aquí é dicir, a xente que vivimos na cidade, vos falastes de pluralidade, non sei se utilizaste esa palabra, a cidade é tremendamente plural, ideolóxicamente, desde todos os puntos de vista. Entón, os conceptos de participación, os criterios de participación son tamén moi diferentes, non? Entón, para chegar a ese consenso, eu gustaríame que fose previo, é dicir, que antes de eso se abrira ese debate, existe un regulamento, puñámoslo en riba da mesa, deixamos que sirve deso que había feito e que temos que desbotar, porque o mellor xa temos avanzado algo aí. Senón eu, non sei, pero penso que pode haber bastante problema con este tema. Sí, pero eu creo que eso que pides é exactamente o que estamos facendo. Ou así o interpreto eu. É dicir, nos aquí non estamos dicindo vamos a desenvolver un regulamento, é dicir, vamos a reflexionar xuntos e xuntas sobre un aspecto concreto da participación cidadá, que son os distritos. Por que? É certo que hai cartas que veñen, por así decirlo, marcadas. É dicir, a lei nos marca un marco, nos pon un marco, e nos nese marco temos certa flexibilidade, pero evidentemente unhas limitacións. E o que nos intentamos facer a través deste proceso é precisamente poñernos a reflexionar sobre un instrumento concreto, como son os distritos, como o configuramos. Primeiro, como o configuramos territorialmente. É dicir, cantos distritos, cal é a súa dimensión, de onde a onde. En segundo lugar, que funcións lle damos a eses distritos? É dicir, para que van a servir dentro das posibilidades legais que haxa. E en terceiro lugar, como vehiculizamos a participación nese ámbito concreto dos distritos. E aí, evidentemente, tendo en conta toda a complexidade de asociacións de veciños, efectivamente, de asociacións de calquera outro carácter, cultural, deportivo, etc., e de veciños e veciñas que queren participar, pero non están asociadas. E esa é a reflexión que vamos facer. Por tanto, eu creo que tes razón. Tes razón no que dis, pero é o que vamos a intentar facer. Non sei, Claudia, si non é, digamos, si non estamos entendendo ben. Sí, simplemente añadir, non, que sabemos o que ocurriu en 2004, sabemos que temos un regulamento, de feito, de aí partimos, pero tamén sabemos que ese regulamento responde ás lóxicas de aqueles anos e que ese regulamento convén actualizalo. Para iso se abrirá un proceso participativo no seu momento, para falar en concreto do regulamento, pero agora estamos falando da organización da cidade en distritos e, como explicou Xiao tamén, temos, digamos, ese condicionante legal que nos di que eso xa tiña que estar feito e que non está feito. En todo caso, todo o traballo previo do que somos plenamente conscientes e coñecedores e coñecedoras, e foi unha das primeiras cousas que fixemos ao chegar á Concellería,
está aí e se está tendo en conta e se vai a ter en conta, pero o que estamos falando agora, non, e explicando agora é que vamos a activar o que o primeiro proceso participativo que vamos a activar ten que ver coa organización da cidade en distritos e vamos a abrir ese debate sobre o territorio. Pero eso non quita que ese outro debate, que é interesantísimo, se teña e se está tendo tamén o activar este proceso. E, bueno, e tamén decir que non teñades tampouco medo en preguntar, en que podamos contrastar dúbidas e demais, e tamén incluso que non necesariamente teñamos que respostar solo nós, non? Sino que tamén se poda xenerar unha conversa, non? Un debate tamén aí. Trae no micro. Por aí. Ola, quería preguntar desde o Concello que ides facer con o voluntariado que dixeches. Como ides facer? Unha cousa nova? Vais ás entidades que xa teñen voluntariado traballar con elas? Facer unha... Como ides facer, por favor? Vamos a partir do que hai e a facer, digamos, a idea é poder facer un programa de voluntariado máis amplo e que poda ser un programa de voluntariado a nivel concello. Claro, pero, quero dicir, nós estamos, o sea, que vos expliquei antes, non? É parte do deseño da concellería. Evidentemente que hai moitísimas, hai algunhas ideas pois que todavía non están elaboradas. E tamén hai que ser honesto e honesta en decilo. E cando se elaboren, quero dicir, o punto de partida vai a ser o que xa existe. Sabemos que hai voluntariado nesta cidade, sabemos que houbo máis voluntariado e sabemos que pode haber todavía máis e que se pode articular de moitas maneiras. E esa é a nosa vontade, facelo e traballar niso. Pero tamén é verdade que somos pouquiñas mans, como decía antes, moi traballadoras, pero que agora, despois de facer todo o deseño global da concellería, tivemos necesariamente que centrarnos nesto que estamos presentando agora e que ten moitísimo traballo por detrás. Entón que os outros programas non os vamos a ir desenvolvendo pouquiño a pouco e tamén pouquiño a pouco os iremos presentando. Hola, enhorabuena por la iniciativa, por convidarnos todos, a todas, a este espacio que é menos teatral, penso eu, que o Salón de Plenos do Concello, por outra parte. Imos ver, a miña pregunta é moi precisa. Dentro da participación cidadá se contempla esa participación para a distribución dos orzamentos municipais? Nada máis. Sí, claro, eu creo que unha das funcións dos distritos van a ter que ser esa. Claro, decidirémolo, non? Pero eu entendo que sí. O sea, va a haber unha parte dos orzamentos, sobre todo dedicado a investimentos, no que eu creo que os distritos van a ter que decidir e van a ter que priorizar. A cuestión aí tamén ten a súa complexidade, non? Porque cando un decide, cando un prioriza, renuncia, non? A certas cousas. Por tanto, sí, o sea, a nosa vontade é que sexa así. E, de feito, bueno, para este ano xa queremos empezar con pequenas pinceladas, sin ter aínda a estructura administrativa ou legal ou reglamentaria montada, pero creemos que sí que hai marxe, non? E outro día, de feito, faramos algo no pleno tamén disto, non? Da posibilidade de facer un piloto, non? Xiao. Sí, efectivamente, non sei se me escoita. Claro, o tema dos orzamentos é un tema complexo porque exixe planificación para a súa execución, non? Quer dizer, que licitación e demais. Quer dizer, que os mecanismos na administración, lóxicamente, por cuestións de legalidade e transparencia,
pois, bueno, son lentos. Entonces, este ano que ven seguramente non podamos afrontar os orzamentos participativos, pero sí que vamos a arrancar con un proxecto piloto, non? En principio, o que estamos valorando é a posibilidade de facer algunha intervención unha vez que empecemos a falar dos distritos, aínda que non os teñamos establecidos, pero facer intervencións, non sei se en varios ou nun, de acupuntura urbana, non lle chamamos, de maneira que as veciñas e veciños desos distritos podan decidir parte do investimento de que maneira distribuílo, non? A nivel de actuacións físicas nese distrito. Bueno, pois, sobre todo no que ten que ver con infraestructuras, equipamentos, bueno, o asunto físico, non construído, pero, bueno, o estamos traballando, non? Sí, boas noites, enhoraboa. A pregunta é moi sinxela. Nesos distritos, unha vez configurados, dentro das asambleas que se vayan a producir, cal vai ser a metodoloxía, habida conta que hai distritos onde as colectividades, seña deportivas, viciñais, etc., como se vai ter en conta eso e nada máis. Moitas grazas. Pois eu creo que esa é unha das cuestións que temos que decidir, esencialmente, non? Nos aquí, cando presentamos isto, intentamos traer poucas certezas, non? Porque eu creo que é bo que o debatamos. E ese é un exemplo de un debate moi serio. É dicir, as asociacións, por ser asociacións, deben ter unha voz cualificada ou non. Eu creo que aquí seguramente hai opinións para todos os gustos con respecto a isto. Seguramente algunhas encontradas. Sobre todo cando digamos que asociacións teñen que estar aí, cales non. Como, digamos, medimos as asociacións que teñen que estar aí ou as que non. Teñen que estar todas? Son preguntas que temos que facernos, evidentemente. Ou, como damos voz àquela parte dos veciños e das veciñas que non queren estar en asociacións, pero sí queren participar nas decisións do seu distrito? Eso, evidentemente, van a ser debates que temos que dar aquí. E temos que darlos con seriedade, por lo tanto, non? E parte, é dicir, o camiño este da porta, da porta aberta, o camiño dos distritos, é un pouco isto, ter poucas certezas. Repito, nós podíamos facer, digamos, as canles de participación máis tradicionais, presentar un proxecto e que a xente diga, isto me gusta, isto non. Iso, evidente, é como se fai agora en moitas ocasións, nos procedementos de alegacións. Pero eso require que sexa a corporación a que presente ese proxecto e despois a xente diga, pois cámbiame isto aquí ou cámbiame isto acá. Pero nós o que estamos intentando facer é o paso contrario. É dicir, ese construir de abaixo arriba significa que esas decisións vamos a ter que irlas tomando todos e todas. Por tanto, nós o que pretendemos con este proceso é facer de vehículo para tomar esas decisións. Cando eu decía antes que este era un manual por escribir, que este era un camiño por andar, quería decir precisamente isto. É dicir, que temos que partir con poucos preconceptos pola nosa parte. Evidentemente, cada un de nós ten as nosas ideas. A Concellería ten as súas ideas de participación, a Concellería de Regeneración Urbana supoño que ten, evidentemente, na súa cabeza un mapa de distritos, pero non se trata de que fagamos así, se trata de que fagamos ao revés. Pero aí está, é un debate moi ben apuntado, ese que das ti, e que eu creo que va a ser un dos debates principais a hora de planificar non só a participación nos distritos, sino en xeral a participación cidadá, non? Como cualificamos as voces. E eu añadiría que dentro deste proceso, non, dos distritos, onde o foco é a falar, non? Falar tamén deste novo concepto, non? Dos distritos, do que significa, de cales deben ser as súas competencias, o seu sentido e demais. Tamén hai outro tipo de obxectivos e outro tipo de cousas que van a ocurrir. Vai a ocurrir que entidades dun mesmo barrio, dunha mesma territorialidade, se coñezan, se poñan cara, que veciños e veciñas que viven, traballan e conviven nun mesmo espacio e non se coñecían, o fagan. E aí ocurren tamén cousas, non? E seguramente ocurrirán, se abrirán novos debates, non? Ao fin e ao cabo, se trata diso. Cando falábamos antes tamén da Concellería Canal,
Que significa iso? Significa que non sexamos solo nós a facernos preguntas ou non solo vos a facernos preguntas a nós para que nós demos as respostas, senón que as preguntas nos las temos que comezar a facer todos e todas e as respostas tamén, porque deso se trata e a inteligencia colectiva é moito maior a que tedes aí que a que temos aquí. Hola, quero darvos as gracias pola posibilidade que temos desde a ciudadanía de contactar cos que nos mandan, sabendo que ides a facer o que a maioría da ciudadanía e ese acervo colectivo cando sabemos que é mellor para todos o vai a poñer en práctica. E polo que estón vendo, estades abrindo a porta a todos os cidadáns e a todos os colectivos desta cidade para que os centros cívicos sean un punto de referencia e de unión e de un punto de onde saber, a onde dirixirnos para que desde as zonas onde vivimos estén abertas a todos, non? É a miña pregunta. Bueno, os que mandades o des vos. Nos, como moitos, xestionamos, non? Ou intentamos vehiculizar a quen manda, non? Os que mandades o des vos. Eu creo que moito máis que iso, non? Que simplemente abrir os centros cívicos máis, o cal en sí é positivo, non? Nos aquí estamos planteando algo que eu creo que vai moito máis alá, que é eso, gobernar conxuntamente, non? Se trata diso, de ter instrumentos de que nos permitan decidir certas cousas no barrio, ter servicios no barrio, porque eso tamén é importante, ou no distrito, pero tamén tomar decisións do noso distrito. Eu creo que vai un pouquiño máis alá deso que dicías, non? Pero eu, no fondo, o que pido é que cando queiramos reunirnos ou cando poidamos reunirnos ou cando ter un punto de referencia e que o punto de referencia non sempre sexa a cafetería tal ou un sitio non sei que ou ser un colectivo de compañeiros e compañeiras ou partidos políticos de que cando vas a pedir un permiso para poñer cousas en común che digan para ti non. Aí estamos falando doutro tema. Aí estamos falando da xestión dos espacios municipais. E aí vou vos decir algo que non vos dixen antes, pero que tamén é algo no que estamos traballando, e as compañeras da Concellería ben o saben. Estamos traballando nun inventario de locais municipais que sorprendentemente nesta cidade non existía. Un inventario de locais xunto, de novo, outro traballo conxunto coa Concellería de Rexeneración Urbana, onde podamos ter xeolocalizados eses espacios municipais para efectivamente saber o que temos e saber pois todas esas entidades que pedides local, que sodes moitas, pois poder facilitarvos, non, eses locais. Pero este traballo que estamos facendo, que por un lado é o inventario, hai outro traballo que é o procedemento de relación, o procedemento de uso deses espacios. E iso ten que ver co que estabas ti dicindo, non? Por un lado, neste caso, dos locais municipais, si son cedidos, ou seja, se tistes unha cesión temporal ou máis a longo termo, non? Bueno, como ten que ser, non? Como é esa relación. E tamén temos que traballar, e estamos tamén traballando en como plantexar a xestión, non? As maneiras de xestionar neste caso, os centros cívicos, non? Que ata o de agora era unha competencia, e temos a compañeira, non? A Silvia Cameán, que é a Concelleira de Xustiza Social e Coidados, é dicir, os centros cívicos eran ata agora unha competencia exclusiva de servicios sociais. Entón, eso ten que ir, digamos, actualizándose, non? E temos que ir camiñando tamén, pois igual que estábamos falando antes da atención integral á cidadanía, temos tamén que plantexar outras maneiras de xestión, non? Onde a cidadanía e especialmente os colectivos, non? E as entidades formais e informais da cidade que existimos, non? E que somos moitas, non? E sodes moitas,
teñades voz e teñades incluso capacidade de xestión. Xusto hoxe Madrid precisamente anunciou un modelo no que están traballando. Eso é outro dos retos e outro dos traballos que vamos a abordar con total seguridade. Bueno, nos estamos encantados de responder a todas as preguntas, pero tamén estamos desexosos de escoitar as vosas opinións. É dicir, se entendedes que este proceso vos parece útil, non vos parece útil, que agardades dunha cidade dividida en distritos, para que deberían servir eses distritos, se estaríades dispostos a participar nesas entidades descentralizadas, non sei, tamén sería bo, pero bueno, encantado de responder a todas as preguntas. Hola. Hola. Ben, en principio o que acabades de presentar hoxe, na miña opinión, é ilusionante, non porque sexa en sí maravilloso, sino que é unha cousa que é totalmente normal nunha cidade moderna. O que pasa é que posiblemente, por lo menos para min, sí é ilusionante, porque creo que temos que ter en conta de onde vimos. É dicir, se miramos para atrás, levamos moitos anos de democracia nesta cidade e todos os gobernos municipais empezaron dun xeito, que ninguén se ofenda, parecido ao voso en algúns aspectos. É dicir, todos nos ofreceron participación, todos nos ofreceron que se nos iba a escoitar, todos nos ofreceron maravillas. O que vos ofrecedes tamén é tremendamente maravilloso. O que pasa é que todos sabemos, creo, como acabaron as cousas. E as cousas, na miña opinión, acabaron sempre igual. Non por a oposición ou a participación da cidadanía, senón porque desde o propio Concello, desde o propio Goberno Municipal, por acción ou por omisión, todo quedou en nada. Entón, vos non deberíades olvidar eso. E a última reflexión, posiblemente, como sodes moito máis novos os que estades que os que vos precederon, e algún dos que vos falamos entre eles eu, posiblemente deberíades mirar as hemerotecas, que seguro que facedes, e ver como empezou a democracia na Coruña, e tende cuidado, como empezou a democracia na Coruña e como se tumbou. E creo que estades empezando ben, pero creo que isto van facer todo canto este nas mans de algúns para dinamitar o que facedes. Aquí nesta participación, si é certo que ides levar adiante tal como a contades, pareceme que non se lle nega a participación a ninguén. Outra cousa é a dinamitación, o dinamitado que pode estar desde fora. Entón, tirade pa diante, pero sabede o que vos espera. Nada máis, e en principio, noraboa. Moitas gracias. Hola. Hola. Arriba. Sí. Hola. Eu particularmente non teño coñecemento para saber como funcionan os distritos. Entón, para min non é útil axudarvos a dividir os distritos porque non entendo ben para que sirven. Si me parecería máis útil que dedes un plazo para a xente que si sabe para que sirven e a partir de aí dicir que o que vai facer, e aí si podería entrar eu nun debate en que me pode interesar dentro dese distrito. Pero facer o distrito, como non sei moi ben cal é a función, pois moita axuda non vos podo... Bueno, pero para eso son os encontros presenciais, non? Eu creo que, efectivamente, acabas de poñer o dedo, eu creo que nunha chaga importante, non? Os procesos de participación, para ser procesos de calidade, teñen que ser procesos informados, efectivamente, non? En fin, conxuntos de ideas máis ou menos brillantes ou que se saquen a bola pluma. Por lo tanto, eses encontros deben servir primeiro para poñer ese marco, non? Ese marco teórico, ese marco, evidentemente, a un nivel asequible para todos, e ese marco legal e ese abanico de posibilidades que hai, non?
E despois, digamos, en termos que todos o podamos entender e podamos ver como repercute iso para as nosas vidas, é dicir, pois, as competencias que a lei de grandes cidades reserva para os distritos, por exemplo, non? Pois eso se explicará, non? E se dirá, bueno, pois a lei dice isto, isto e isto. Nos podemos escoller uns distritos que vayan por aquí, ou que vayan por alá. E así se comeza un debate, non? E así, por lo tanto, podemos decidir con esa información previa. De todas maneiras, eu creo que non eres a única que cree que non ten nada que dicir ao respecto dos distritos, pero lo decíamos antes, non? O explicábamos antes, o punto de partida non é o distrito, o punto de partida é o barrio, e do barrio si que tedes moito que decir, seguro, todos temos algo que dicir sobre o barrio, porque é o lugar no que vivimos, non? Xa decía xeo antes, é o lugar que comeza unha vez que abrimos a porta da nosa casa e temos unha experiencia persoal de vida nese territorio, nese entorno. Ese é o punto de partida. É compartir esa experiencia en relación ao territorio. Seguro que tes unha idea de cal sería ese centro, cal crees ti que é o centro do teu barrio, ata onde crees que chega o teu barrio. E a partir de aí xa introduciremos este novo concepto, non? Esta nova palabra. E, evidentemente, pois decía antes que non vai haber nos encontros unha información que condicione o debate. É dicir, non vai haber a Coruña ten que ter ou debería ter tantos distritos, pero sí que vai haber un mínimo de información teórica feita dun xeito, escrita dun xeito accesible, non? Para que todas e todos, as que queirades, por suposto, podades entrar nese debate, non? Que de novo somos conscientes, plenamente conscientes de que é un debate técnico, pero tamén somos plenamente conscientes, e para iso fixemos o esforzo de facelo tremendamente accesible. Logo nos diredes se o conseguimos ou non, pero ese foi por lo menos o intentamos e puxemos o foco en de verdade, en tratar de ser como moi didácticas, non? E didácticos a hora tamén de explicarvos e de propoñervos que formedes parte deste proceso. Hola, boas tardes. Moitas gracias por invitarnos, por abrirnos as portas para poder participar. É emocionante poder debatir as cousas cos veciños e cas veciñas e con vos, e que vos estedes aberto a explicarnos as cousas. Eu que quería facer unha pregunta, como isto dos distritos vai para largo, no noso barrio hai bastantes prioridades, entón se ibades ter en conta as prioridades antes dos distritos, ou vades levar todo ao mesmo tempo. Quero dicir que hai persoas que pasan fame, hai persoas que pasan mal, aparte nós tuvemos sufrindo 12 anos o tema da terceira ronda, os accesos están fatal, hai moitas cousas que hai que solucionar. Entonces, os solicitamos prioridade. Xa sabemos que tedes moitos traballos, pero tamén tedes asesores que podedes enviar para que nos axuden a resolver os problemas. Non obstante, ánimo e a loitar, que a nos axuda a tedes. Sino o Concello non se vai parar mentras diseñamos os distritos. Isto é unha parte do traballo, un deseño, que efectivamente para sentar as bases do funcionamento futuro, pero o día a día manda, eso sabémolo e estamos niso todos os días e, por tanto, a nosa atención está niso. Pero ao mesmo tempo que resolvemos o día a día, temos que planificar a curto, a medio e a longo, non? E esta forma parte desa planificación e de como queremos facer esa planificación. En calquera caso, a accesibilidade e a seguridade viaria en Pirloque, como moitos outros asuntos prioritarios, sí que estaremos encima. Eu non vou facer ninguna pregunta e me vou permitir facer vos unha sugerencia. Onde estás? Aquí. Vou me permitir facervos unha sugerencia. Eu son un home moi preocupado pola educación. Eu noto nesta conversa que casi todos estamos fora de xogo porque nunca participamos en debates públicos. Eu penso que para poder participar ten que haber un hábito, e ese hábito creo que hai que iniciarlo nas escolas. Por que non facemos nas escolas
un modelo de participación nas discusións do que lles importa aos nenos, pero se habituarán despois a facelos cando sean maiores. Non sei se me expliquei, pero... Te explicaches perfectamente. Por suposto, por suposto. E somos plenamente conscientes de que todo isto, para que funcione, e sobre todo, como decía Xulio ao principio, para que sexa irreversible no bo sentido da palabra, estamos construindo futuro e estamos construindo e xenerando o marco para que estas cousas, goberne quen goberne, sigan funcionando, non? E que esta porta quede aberta. Entón, evidentemente, temos que poñer o foco na educación e nas escolas, sen dúbida. De feito, un dos proxectos que temos en marcha va a ser un concurso de debate nos coles. Así que, bueno, supoño que algo para reflexionar, para debatir, tamén servirá. Sí, sí, pero... Boa tarde. Súmome aos agradecementos que outras persoas se dixeron antes que a min pola invitación. E súmome tamén un pouco a intervención que tuvo outra persoa anteriormente de que cando fomos convocados aquí presentación do programa de participación cidadá na nova corporación os que levamos tempo pensamos, será como sempre, volverá a ser outra cousa e outro motivo de frustración. Bueno, eu teño esperanza que non, casi podo dicir que estou convencido que non, porque é outra xente, outra forma de ver a vida, outra maneira de enfocar a política. Cando cheguei aquí, viña tamén con esa intención de presentar o programa. Cando vin o papel que tiña na cadeira, pois pon procesos participativos e logo fala do primeiro proceso, o tema dos distritos. Quere decir que isto non é o único xeito de participación, sino que se abre o proceso. É o primeiro dos procesos de algo máis alá. Porque o tema dos distritos, co seu interese, está moi ligado ao aspecto do territorio dentro da cidade. Está moi ligado ao tema dos movimentos veciñais, asociacións de veciños, ten moita relación con eso, aínda que é máis amplio, lóxicamente, se pode participar. Pero eu creo que a cidade non solamente ten os problemas do inmediato do territorio, sino ten moitos problemas transversais. O problema económico, o problema do desemprego, o problema da xente que está na pobreza, moitos que todos e todas nós sabemos. E que nós entendemos que teñen que ser tratados non solamente desde o punto de vista do territorio, sino que ten que ser polo conxunto da ciudadanía. E a ciudadanía non parte de nada, non somos únicamente persoas individuais, sino que, por sorte, hai un tecido asociativo moito máis amplio que o propio movimento veciñal, hai unha sociedade civil organizada, pois eso, en este caso, pois aquí estamos representantes de sindicatos, pero hai representantes das asociacións de veciños, hai representantes de entidades sociais, de empresas incluso, bueno, que poden aportar e que deben aportar moito. Eu creo que hai que pensar non solamente en ese primeiro proceso, sino que ir abrindo camiño e enunciando os que van a ser os seguintes procesos. Nos entrevistámonos con vos previamente ás eleccións, cando nos pediches eso, e posteriormente reclamamos a existencia de un Consello Económico e Social da cidade, porque é importante falar conxuntamente a sociedade civil organizada, non só como cidadás individuais, sino tamén como entidades organizadas, do que queremos que sexa o futuro desta cidade e do que se pode ou como se pode enfocar esa participación para conseguir algo, un obxectivo do ben común. Entón, vos animamos a eso, queremos participar en eso e decir tamén outra cousa para rematar, que os problemas e a situación real da ciudadanía non rematan a ponte de pasaxe. É importante tamén esa imbricación co entorno, co hinterland que rodea a cidade, de maneira que estes procesos participativos se estendan, pero ademais tamén desde a cidade participemos en como ten que ser esa interrelación co resto dos concellos do alrededor, porque o futuro da cidade e o futuro noso non o vamos a estudiar solamente aquí.
A cidade quedouse pequena e hai que falar dun espacio máis amplo. Sí, de feito, Demetrio, están aquí, eu creo que representantes da Sociedade Organizada da Coruña, non? Foron convidadas todas as asociacións e que se nos ocorreu, non? Pero non só iso, os concellos da comarca están convidados aquí tamén, non? Por tanto, bueno, eu creo que camiñamos, non? Nesa dirección e nesa visión compartida que eu creo que é común tamén, non é só de ti e de min, sino que está bastante extendida, non? Nos avisaron que quedarían como 5 minutiños, entón, quen queira preguntar, reflexionar, que apure. Parabéns pola iniciativa. Creo que é importantísimo abrir a porta á cidadanía. A primeira cuestión ten que ver vou non formular casi máis como unha reflexión. Eu penso que é fundamental que a cidadanía opine dende o principio, mas creo que en algún momento as institucións tamén deberían participar, as que están fortemente encardinadas na cidade. Estou a pensar a universidade onde eu traballo, que ademais está ubicada en distintas áreas da cidade, non? Fundamentalmente el Viña Zapateira, mas tamén en Riazor, en Oza, na Cidade Bella tamén. Penso que tamén é importante, non sei se pensáchedes que isto debería de ser unha materia de decisión no propio proceso tamén, entón, pois tamén vale para iso o propio proceso. E iso lévame a outra cuestión, que a participación de todos os cidadáns, sexan ou non sexan da cidade da Coruña, que están convivindo na cidade da Coruña cos coruñeses. Refírome, no caso particular da universidade, dos algo máis de 20.000 persoas que están directamente estudantes, profesores, persoal da Administración e Servicios, moitos deles veñen dos outros concellos limítrofes. Xa non é mirar só ao outro lado da ponte, senón que tamén dende outro lado da ponte veñen persoas. Eu penso que tamén é importante obter a súa, digamos, pulsar a súa opinión. Non sei se está pensada a propia plataforma para que poidan participar ou non, se é restringida, digamos, aos cidadáns empadroados na cidade da Coruña, porque iso penso que é importante. Está aberto a que calquer persoa poda participar. De feito, os encontros presenciais ten lógica, digamos, que quen participe o faga nun entorno, digamos, onde un entorno coñecido, pero tamén calquer persoa pode participar en calquera dos encontros, non necesariamente ten que vivir aí, nin demostralo, nin nada parecido, o sea, pode participar calquer persoa que queira, na parte telemática exactamente o mesmo, e temos previsto facer unha segunda fase, digamos, antes desa posta en común, na que precisamente involucrar a esas institucións da cidade, concretamente, e nomeadamente a universidade, pero non solo, que teñen, digamos, esa experiencia, nalgúns casos máis teórica, da cidade, e tamén a eses colectivos máis informais que se cadra teñen esa experiencia máis práctica da cidade, pero de algún xeito involucralos unha vez que fagamos os encontros presenciais e involucralos con outra metodoloxía diferente, e seguramente poder utilizar parte do que se foi ocorrendo, Está previsto e está en proceso de definición, O tiñamos definido e de repente seguimos dándolle voltas, E precisamente temos pendente reunirnos con vos, con a universidade e con estes distintos colectivos, E plantexalo en común, De decir, de que maneira vedes vos, A vosa, porque tedes moitísimo, Que aportar vos e todos estes colectivos informais con unha experiencia máis práctica da cidade, Entón está previsto e o faremos e veremos o como tamén. Sí, e, bueno, facer unha pequena reflexión que me parece importante, que non se trata solo da xente que ten carta legal, sino a xente que habita a cidade, e hai moita xente, por desgracia, nesta cidade que habita dende a invisibilidade, e falo de xente como a que vive nos asentamentos precarios, que por desgracia é moita, ou a xente migrante, que vemos solo polas noites, pois esas tamén esperamos que formen parte deste proceso, e que podan opinar sobre cal é a súa vivencia e as súas necesidades con respecto á cidade. Para eso, e por completar, digamos, un poquinho a resposta, dentro da campaña, digamos, un poquinho de comunicación, puxemos tamén especial énfase en poder chegar a todos eses lugares onde non chegan
normalmente non a comunicación ou a información destas cousas que ocorren, non? E para eso utilizamos unha persoa que vai a facer esa función mediadora de ir de corpo presente a explicar o que vai a ocorrer na cidade e a explicar de primeira man o que vai a ocorrer. Más que una pregunta es una interpelación a algo que oí al principio y que siempre que lo oigo me choca. Hablando del gobierno municipal dicen los que mandan. Vamos a ver. En La Coruña residimos 250.000 habitantes. Entre todos administrarla es muy difícil. Por eso hay un equipo fijo y cada 4 años hay unos señores que presentan un currículum que aceptamos a unos o a otros. Los votamos y los aceptamos para que administren la ciudad, no para que manden. Queda mucho más elegante decir los administradores, ¿verdad que sí? Sí, eso foi o que dixen eu, así que coincidimos plenamente. Bueno, temos unha última palabra por aquí, sí? Dúas cousiñas. A primeira, que porque falaxes parecía que o tema dos distritos, así xa rematamos con isto, é unha cousa nova, tal, non hai antecedentes históricos na Coruña. Os distritos electorais, por exemplo, cando se falaba do distrito de audiencia, do distrito de instituto, eso existiu, de modo que eso é unha cousa a ter en conta. Mellor máis que o de Zaragoza, que está ben, pero non ten moito que ver. A non ser que ten un goberno tamén de tipo rebelde, diremos unha marea fluvial, que o Ebro non a coña cando o Cámara. Ben, é unha cuestión que teñades en conta os antecedentes históricos. E outra cousa, que é unha suxerencia, seguir publicando o periódico aquel. Facer un número 3? Sí, o periódico electoral, que non teña ese carácter, porque hai que respostar ao que di a prensa polo mesmo procedimento, o sea, aparte que o fagades nas redes sociais. Publicar, ao mellor incluso unha vez ao mes, se pode ser, pero bueno, polo menos sacar o número 3, que é a diferencia de os dos que sacaches, estabes todavía loitando por conseguir a María Pito, o Pazo. Ahora xa está. Entón, sacar o número 3, e logo xa veremos se o número 4 ou o número 5, é unha suxerencia. O Concello da Coruña nunca editou un periódico. Non, a Marea, eu non digo que sea o Concello, a Marea, que o faga a Marea, pero penso que tamén o pode facer. Habrá que ir a contarlle a Marea, ali onde este. E o Concello tamén, por que non? Vos parece que pechemos con alguén que tiña a man levantada. Hola. Bueno, eu non quería desaproveitar a ocasión tamén porque o que comentaba o señor sobre a educación persoalmente resultoume inspirador. E a miña pregunta vai en relación tamén co tema da educación e da participación, pero xa non referencia á xuventude, non? E os nenos e nenas nas escolas, que tamén é moi importante pensando pois no futuro, non? Que isto sexa realmente un sistema estable, non? Que permita un funcionamento de cara ao tempo. Pero a miña pregunta vai máis en relación a se as institucións públicas están realmente preparadas para un cambio, para unha transformación, non? Porque eso realmente tamén é un proceso de transformación, é un proceso educativo. Entón, xa non só imos ver na parte da cidadanía, da pé, non? Nos que estamos nun escalafón un pouco máis baixo, nesta estrutura un pouco xerárquica, realmente as estruturas institucionais realmente están preparadas, transformadas para facer este tipo de procesos participativos. O seu Concello, dentro do Concello, se está pensando en algunha política para fomentar a transformación das institucións. Me aventuraría a decir que non está preparada, con todo o respeto do mundo, aos traballadores e traballadoras que estades aquí, pero creo que tamén estaredes un pouco de acordo, non? En que a estructura institucional non está preparada e en moitos casos a administración é evidente, non? Unha vez que entras nela, que se quedou algo atrás, non? Sobre todo no que ten que ver co procedimental, cos procedementos, cas maneiras de traballar, ao fin e ao cabo. Entón, antes vos lo decía ao principio, non? Nos pensamos en que a nós, non? A Concellería de Participación, se lle plantesen retos a cidadanía,
as outras áreas de goberno, non? As outras concellerías, pero tamén os propios traballadores e traballadoras do Concello. É dicir, que tamén podamos facer procesos participativos ou metodoloxías de traballo que, de feito, xa estamos pouquiño a pouco facendo dentro do Concello, porque entón, efectivamente, o cambio aí sí que será irreversible de verdade. Veña, ahora sí, a última. No, veña, sí, dale. No, yo solo quería decir, y perdonen que hablo en español, siempre en castellano, que para mí es muy importante lo de los distritos, por eso quise hablar nada más, porque creo que la vida de los barrios, yo tengo una edad en la que viví, crecí en barrios, es muy enriquecedora, y estamos hablando acá de sobreestructuras, de los colegios, tal, y pienso que un barrio que se organice alrededor de su colegio, de su centro de vecinos y todo eso, puede generar en los niños, que es lo importante, una educación mucho más humana que permita luego desarrollar mejor todos estos proyectos que se están hablando. Nada más que eso. Muchas gracias. Rematamos xa logo, moitísimas grazas a todos e a todas por vir. Isto hoxe comeza, no? O día 22 no Centro Cívico da Silva e en Palavea, o 23 en Feáns, en San Diego, 24 no Castrillón, Eirís, etcétera, etcétera. Tedes toda a información por aí, creo que hai, non? Se vos queredes inscribir, podedes facelo agora. Se non queredes deixar o vosso nome non pasa nada, poñedes un alias, o que se trata é que saibamos canta xente vai e deixa de ir. Moitísimas gracias, de verdade, a todos e a todas, e nos vemos nos barrios. Muchas gracias. Xulio.